É como un matrimonio, hai que dialogar, hai que saber perder cada un do seu dereito. Porque hoxe berra o home, e mañan berra a muller. Pero entre dous que se queren e se casaron por amor propio, deben dicir, mira, isto non me gustou, pero a ver se vamos trampeando e tal e cual. Pero non, a primeira, pumba, e os do goberno son parecidos. Isto non vai ben, hai que recortar por aquí, hai que recortar por ali. Pero que hai de recortar? Hai que, os que teñan máis, que paguen un pouco máis, que teñan menos un pouco menos, e eles tamén que saquen dos seus sueldos, que rebaixen o deles tamén, o deles nunca din nada. Si, está transparente, non sei que, transparente, ok. Cando andas cun biquíni que transparente, se che ven os pelos, que senón que transparente do carajo. Claro. En fin, total, por moito que falemos non damos feito nada. Son moitos chupos, e acaban de chupar todo, despois mandaránnos á merda. A Vigo. Vale, ese paseo fixeches ti, non? Calceta. De calceta. Sí. Está bonito. 6 de dereita, depois se quedou de revés para facer estes canelos así. E xa está. Ti nunca te aburres. E gustame sempre ter que facerlo, porque senón andamos sentido trampeando. Allá barrín as habitacións, despois frigei as habitacións, e despois comín, e despois barrín por aquí, e despois frigei por aquí, por tal e todo. Xa está, e ainda me quedou tempo. Onde subín para arriba, onde estuve un anaco arriba, pero arriba aburría, me baixei para baixo, estuve aí baixo, pois cerrei, ayer, sí, ayer foi domingo, non, antes de ayer. E despois, puxome a ver, Teresa foi cando chamou a tua nena, sí, ti. Hoxe xa veñen os, como é? Padre Casares. E mañán, ás 10, unha película dos Kennedys. Non sei de que falará ou se Sí, foi ten unha pinta. sei. E ti escoitas a radio pola noite, non? E está Marcial agora? Vai, Marcial está, pero por fora, facendo cousas por fora. E quen está na radio galega? Agora está Alberto non sei que. Tamén non leva ben. Nadie preguntou por Luís, nadie fala de Luís. Xa dicía ele, cando eu marche, non é nadie é Imprescindible. imprescindible. E agora parece ser que dixo, ou dixo tua nai, non sei que cadena, que iba a entrar nunha cadena calquera. El, Luís Rial. Sí, para xuntar algo para a ONG que ten el. Bueno, pois, para ele. Porque a verdad, se en vez de eses que entraron que colleron carros de comida, dixeran, señores, vimos con carros, pero para xuntar algo, pois que familias que non teñen nada, que nos dan. E pois, como dicen eles, pasa un día, as cousas pasan un día da caducidade e tírenos. E incluso lle poñen candado aos contenedores para que nadie vai ali. Iso non lle pasaba nada, non lle pasa nada á xente. Podían comer desa comida. E nas casas se come En Londres se fai. En Londres é moi normal que hai algunha xente que colla desa comida. E non é malo. E non fan daño ningún. Non. Nadie obliga a collela, se lle pasa algo non poden protestar. Exacto. Que eles mesmos saben que foron fazer. Claro, pero os yogures, por exemplo, se poden tomar, non habría problema. E quen de yogures, pois, hai unhas verduras que sacan ya da fora. Sí, ou as mazás, quitas... lechugas, as mazás, a fruta, calquera cousa. Porque se estamos en crisis, hai que aproveitar. Pois eles que mellor que aproveitar es. A veces moita xente que allá atrás víase nos sitios que iban, xa teñan comidas feitas e iban buscar comida que xa fan. Joder, algo teñen que fazer para os pobres, logo van nos deixar morrer todos que a fama ou que? Porque se hai un pouco de sentido común, o rico non vive sin o pobre, porque o pobre é o que traballa para o rico. Claro. Pero como non están por esas, ahora van a dar 400 euros, para que? Para que collan máis vicios. Buscade puestos de traballo, que é o mérito para que a xente estea entretenida, mas estea ganando. Non que non máis ganar os 400 euros, pero estaba progresando en algo. Cerraron un monte grande, e ele, hoxe un día cerraba un cacho, outro día acababa outro cacho, tomates, verdura, pois algo iban facendo, e máis despois comían. Pero non. Ceibos como o gando por diante. E outro día, porque pon un cabalo tamén, iso, que andaba ceibo, houve un accidente grande. Os cas tamén polas carreteras. Todos son cousas que se deben de mirar moito, pero claro, se miran moito, non teñen tempo para folgar. E claro, así folga. Porque nesta noite lle botaba non sei que, o daqui, que ten que mirar máis, non é só falar, pero mirar
por cousas que pasa, como dicirlle que a xente que tiñan que limpiar os montes, que despois gástese doble. Pero claro, a eles dalle máis ganancia o outro, porque se un avión vale tanto, eles dicen que valeu moito máis, todo é negocio para eles. Pero os montes deben de estar limpios, e limpialos no inverno, para cando veña o verano están limpios. Un árbol non arde así solo, non planta solo no árbol, pero a maleza que ten de arredor vai no e despois arde todo. Hoxe en día hai moitas máquinas para cortar, non é que teñas que coller un sacho, un fouciño, podes coller unhas tixeiras e cortas moitísimo, ou cousas, ou que sei, hai moita... Se xa non deixas medrar o de baixo, xa é mellor de cortar. E despois os árboles solos non arden, pero como é así, mira que ardeu aí en Canarias, que son puebliños pequenos, que xa é moita calor que hai sempre, debe estar esa xente terrible. E despois dormiron postos deportivos, eu que sei, tantos miles de persoas. Bueno, aquí é o repaso da actualidade da señora Felicidad. Se terminou a faena. Se terminou e olé. Seguimos falando, pero en directo, indiferido. Y con cariño y felicidad. Mucha, ¿verdad? La felicidad.